As obras do saneamento desta zona de Covas de Lobos na parroquia cambadesa de Vilariño está a indignar os veciños. Ademais de estar molestos polo retraso que acumulan, din que os traballos non se están facendo ben e que a franxa que abriron o camiño está afundindo. Se non compataron ben ese repiso, eso pasa agora e pasará máis para diante. Entón, esa é unha cousa que trae problemas, que había que facer as cousas ben desde o principio. Nalgúns puntos xa houbo que parchar o camiño, botaron remendos para salvar os desniveis. Agora parece ser que anduveron a reparar por aquí. Pero repararon por arriba, o sea, botaron un pouco de hormigón, botaron un pouco de pichi e dixo que xa está así. Se iso non está compatado, vai haber un problema gordo e vai a fundir. Entón, hai unha precaución moi general dos veciños. Estes afundimentos están a xerar un problema de seguridade para os que transitan por aquí. O camión do lixo xa tivo un susto. Cando viñamos por diante da casa do veciño ese, afundeuse no noso terreno e virouse no noso camión. Casi chocamos contra o muro do veciño porque se nos escapou o camión. O susto foi bastante grande porque viñamos co camión carjado a meterse a rodar ali, casi nos vamos contra o muro do veciño. Outro veciño tamén tivo un percance co coche. Foi aí diante da miña casa e iba andando co coche e que afundeuse e quedou, non pudo sacar, tuvo que vir un trator para sacarlle o coche. Ante esta situación, os veciños pídenlle ao Concello que supervise os traballos da empresa que acomete estas obras, unha petición que apoia Cambados Pode. A formación di que non é excusa que a obra estea sen recepcionar para non supervisala. Nos o queremos facer aquí é un chamamento público a que o Concelleiro de Obras ou a Alcaldesa de Cambados veñan a visitar aquí esta obra e lle den unha solución. Nos, dende Cambados Pode, o que vamos a facer é presentar unha moción no vindeiro pleno e nesa moción o que vamos a pedir é que se volva a compactar toda esta zanja, que se volva a compactar de novo, que técnicamente se faga ben esa compactación e que se asfalte todo o vial para que queden as mesmas condicións que antes de iniciar a obra. Nesa mesma moción, Cambados Pode pedirá ampliación da rede de saneamento a varias vivendas da zona.